Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle ao noso compañeiro Miguel Ángel Martínez Coello, que en un alarde de grandeza que o define, transcribe as palabras que Alberto Fernández Diz, el Chino, tamén compañeiro de nós a xente do redor, nos fixo chegar no seu día para explicarnos como é a súa nai. Hoxe tentarei poñer voz a esa xoia que Miguel Ángel nos regala no número 19 da nosa revista e que leva por título Alberto, como se chama a túa nai? Alberto, como se chama a túa nai? A miña nai non ten nome como outras mulleres. Chámase mamá. Eu só sei chamarlle así. Dende que sentín a súa calor e os seus bicos, dende que me ensinou a andar e dende que aprendín a querer. Tería que escribir 1000 libros para poder explicar como se chama a miña mamá, e aínda así eu non sabía que ia nacer. Ela sí. E xa sabía que para ela ia ser un ser especial e que daría por min 1000 vidas que tivese e que non me ia faltar nunca, aínda que ela faltase. A miña mamá é esa mamá que cando non fago algo ben, rífame con un bico e cando chego tarde mírame, dame algo quente, arróupame e quen a mañá seguinte só me mira e respóndolle baixando a mirada con un sinto, mamá. A miña mamá é sentinela do que penso e defensora fiel dos meus proxectos. Cando lle digo o que vou facer, a miña mamá aceléraselle o corazón porque sabe que aquilo que me dixo da vida empezo a facer. Non fai moito contei que ia escribir un libro. Só a miña mamá creeume. E fíxeno. Tiña moitas cousas que dicir, moitas experiencias que compartir e de paso comprobaba que o que a miña mamá dicía era certo e que non estaba equivocada cando dicía que mentras amanecese todos os días todo era posible. Non vos podedes imaginar o que é para a miña mamá que estou a facelo. Cando lle falo dos meus novos amigos, que tamén escriben, pintan, recitan, o que me consideran un máis deles, a miña mamá vólveselle a hinchar o peito de emoción e solta unha bágoa. A ti, mamá. Grazas, Miguel Anxo, e grazas, Alberto.